Bueno, moi bons días a todos e a todas. Grazas por acudir a esta conferencia de prensa na que vamos a dar conta dos asuntos aprobados na Xunta de Goberno que vimos de celebrar e na que demos luz verde a 4,2 millóns de euros para seguir apostando polo turismo, a cultura, a igualdade e o apoio aos concellos. O detalle. Hoxe aprobamos 370.000 euros para acometer obras no Palacete das Mendoza, a sede do Turismo Rías Baixas, preto de 400.000 euros para comprar os bens de Santa Clara, o xa anunciado polo vicepresidente Rafa Domínguez, 690.000 para poñer en marcha o programa Máis Xuntas, 1,1 millón de euros ao beiro do Programa Extraordinario de Infraestructuras Deportivas e o Máis Provincia e 1,6 millóns de euros para investimentos en estradas de titularidade provincial. Comezamos e facémolo falando de turismo, concretamente pois de Turismo Rías Baixas, porque aprobamos o proxecto para reformar por algo máis de 370.000 euros o Palacete das Mendoza, a sede central, o corazón, a sala de máquinas do turismo do noso destino de Rías Baixas. Un edificio histórico, que, como sabedes, se atopa aquí, na cidade de Pontevedra, e que entrará en obras para axudar a levar a cabo actuacións de conservación. En concreto, o obxectivo é resolver esas patoloxías existentes, minimizar e evitar un maior deterioro na fachada exterior e interior, ademais de mellorar as condicións de salubridade e habitabilidade e intervir no peche perimetral da parcela. O turismo só ten sentido sin medra da man do respeto e da conservación do que nos fai únicos. Por iso é importante que garantamos que o noso patrimonio histórico siga sendo un motor de desenvolvemento, identidade e futuro. Pasamos páxina sen sair da cidade de Pontevedra falando de Santa Clara, porque na Xunta de Goberno demos luz verde á compravenda de bens artísticos no recinto conventual de Santa Clara. Non me vou a deter moito, porque foi algo que comentou días atrás o vicepresidente Rafa Domínguez. Só dicir que destinamos a esta compraventa preto de 400.000 euros. Con estes investimentos adquirimos o altar maior, os retablos colaterais, o púlpito, a sillería do coro e o órgano. O noso obxectivo é sempre a protección integral de Santa Clara como conxunto patrimonial e non só como edificio, senón como un contedor de bens históricos de valor incalculable que é o que hai ali. Por iso, damos pasos como este para conseguilo. E pasamos agora a falar de igualdade, concretamente dun programa provincial que xa é un clásico. Falo do programa de obradeiros Máis Xuntas. Aprobamos a contratación para a execución do programa nos próximos 2 anos do Máis Xuntas por un importe de máis de 690.000 euros. E como lembraredes, a través do programa Máis Xuntas ofrecemos cada ano máis de 200 obradoiros para federacións e fundacións sen ánimo de lucro que apoian o desenvolvemento das mulleres. Unha vez rematado en xaneiro o prazo das solicitudes, agora activamos a súa contratación para garantir o funcionamento non só neste 2026, senón que tamén no ano 2027, 2 anos. Seguimos dando pasos para apoiar as mulleres, seguimos dando pasos para apoiar o tecido asociativo e, en definitiva, as entidades que fan que esta provincia avance. E falamos de apoio aos concellos. Por un lado, no que se refire ao plan de infraestructuras deportivas, porque, con respecto a isto, aprobouse un proxecto para Arbo, con un importe de 90.000 euros, para financiar a nova pista de pádel cuberta na Chan. Trátase, por certo, de todo o montante que dispón este Concello ao abeiro deste terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Un plan dotado con 8 millóns de euros para concellos de menos de 50.000 habitantes, donde o obxectivo é a mellora, modernización ou creación de instalacións deportivas ou incluso a adquisición de terreos para uso, insisto, deportivo. A outra parte que ten que ver cos concellos, Máis Provincia. Esta semana aprobamos destinar
1 millón de euros para obras e novas contratación de persoas desempregadas na Guarda, Moaña, O Porriño, Ponte Caldelas, Salceda e Soutomaior. Na liña 1, na de investimentos, 116.000 euros para Ponte Caldelas, para financiar a achega municipal que ten que facer polo Plan Extra 1, que é o proxecto do Parque Termal. 133.000 para Salceda de Caselas, para o novo ramal de saneamento en San Estevo de Budiño, 207.000 para que Porriño financia a achega municipal ao convenio para a mellora da mobilidade peonil da estrada provincial 2405, o Cerquido Budiño, 256.000 para Moaña, para que execute a humanización da travesía Estrada da Praia en Meira, e os 300.000 euros restantes son da liña 3, da activación de emprego, de contratación de persoas desempregadas, que no caso de Soutomaior son 123.000 euros, cos que van a contratar 18 persoas desempregadas, e a Guarda contratará a 10 con 172.000 euros. Así que seguimos sumando recursos dentro destos 85 millóns de euros dos que está dotado o Plan Máis Provincia 26-27, o máis ambicioso da historia da Diputación. E rematámolo, e facémolo tamén con investimentos nos concellos, pero en estradas de titularidade provincial, porque destinamos 1,6 millóns de euros a actuacións en estradas en Cerdedo Cotobade e Pazos de Borbén. En concreto, en Cerdedo Cotobade, co novo proxecto, procederemos á mellora da drenaxe e seguridade viaria na EP 0403 Carballedo Rebordelo. Unha actuación que conta cun orzamento de case 760.000 euros e actuarase en 2,6 kilómetros desta estrada que ten mal o firme, o cal se vai a mellorar, así como o sistema de drenaxe. E axudicamos as obras de mellora e ensanche da seguridade viaria na EP 2702 a Moe dos Valos, en Pazos de Borbén. Seguimos avanzando, seguimos dando pasos importantes con esta axudicación para facer realidade unha importante demanda histórica da veciñanza. Actúase nun tramo de algo menos de 1,5 kilómetros, cun orzamento total de 875.000 euros e cun prazo de execución de 9 meses. Dúas obras e dous exemplos do noso traballo para manter e modernizar a rede viaria provincial que vertebra esta provincia. O facemos en base ao noso lema, escoitando, entendendo, para atender, porque aí é onde estamos e onde os veciños nos reclaman. E con estes recursos seguimos avanzando unha semana máis na mellora das condicións da seguridade da nosa rede de estradas provinciais, insisto, fundamental para a vertebración do noso territorio. E sen máis, isto era a ben o que tiña a trasladarvos, dar conta dos asuntos aprobados na Xunta de Goberno, e non sei se hai algunha pregunta a formular e que poida responder. Bueno, eu, sin coñecer, que acabo de coñecer ahora esa nova, manifestar o que xa manifestei con respecto a Altri ou calquera proxecto. Aquí non hai dudas de que os proxectos son sometidos a informes de técnicos competentes, personas totalmente obxectivas, eles determinarán e determinaron se por aí vai o arquivo, que non sei cal é o motivo, se ese proxecto tiña que ir para adiante ou non. Por tanto, garantías máximas na instalación de calquera proxecto, chámese Altri ou outro que se poda implantar na Ría da Arousa, en calquer punto da provincia. Así que, neso, eu sempre tranquilo a efectos de que, desde o punto de vista que sexa, dígase
medioambiental, de desenvolvemento que beneficie ou afecte aos medios mariños, ao medio rural, pois as garantías son máximas. E é algo do que debemos estar tremendamente orgullosos e tranquilos. Outra cousa é que aí entren cuestións de ruidos de outro tipo, con outro tipo de intereses, que nada ten que ver. Galicia ten que seguir posicionándose como unha comunidade autónoma en prol do desenvolvemento económico e industrial. Moi ben, bueno, moitas gracias, chicos. Buen día.